Hola a todos y a todas. Hoxe estamos aquí en representación de primeiro da ESO. Somos os primeiros en subir ao escenario e estamos un pouco nerviosos. Pero tamén estamos moi emocionados porque é o noso primeiro ano na ESO. De momento está saindo bastante ben. Os anos 20 é a nosa década, así que estivemos preparando un baile moi popular neses anos. Seguro que o coñecedes. É o Charleston. Antes de bailar, queremos destacar os acontecementos que máis nos chamaron a atención dos anos 20, dentro do vídeo. Anytime, any day, anywhere. Say the word, you'll be heard. I'll be there. It makes no difference where it leads me. I'll come running if you need me. Anytime, any day, anywhere.